Vexo que siguen os atascos na rotonda de Sabón. E tamén vexo que sigue a actividade industrial e hai moita máis xente, máis vida. Sí, é que Arteixo medra, xa son máis de 30.000. Fixaches que cantos nenos tenemos aí? Veches os carriles que había por aquí? Ui, e Loli, temos que irnos, que isto xa comeza. Por certo, moitas grazas por vir a presentación da candidatura. Xa sabes que me encantado. Boa tarde. Benvidos e benvidas a este acto. Aquí atopámonos de novo o Brega con moito orgullo, con moita ilusión e sobre todo con moita alegría. Temos moito orgullo porque presentamos, un programa político que vai de acordo co que sabemos que a cidadanía de Arteixo precisa. Temos ilusión porque sabemos que a partir do día 22 as propostas do BNG van a ter unha cabida real no Concello de Arteixo. E temos moitísima alegría porque hoxe nos sentimos arroupados e arroupadas por todos vos, que sodes que nos van a axudar a ter a alcaldía que Arteixo se merece. O motivo desta reunión sabedes que é presentar as candidaturas para as próximas eleccións do 22 de maio, que as encabeza Silvia Seixas. Pero, antes de escoitala a ela, contamos nesta posta en marcha coa compaña dun gran amigo de Arteixo e que, ademais, é un deputado no Parlamento Galego, é Fernando Blanco. Deixo-vos con ele. Boa noite a todos e a todas, queridos amigos. Certamente hoxe, despois de ver esta primeira presentación, despois de ver esta candidatura e a magnífica candidata que temos, creo que chegou o tempo, certamente, de que Arteixo teña unha alcaldesa do Bloque Nacionalista Galego. Estou certo que vai a ser así ademais. Dixen unha magnífica candidatura porque tamén, xunto coa xente que durante estes anos ten defendido as propostas, as iniciativas e as ideas no Concello, hai tamén xente nova. E eu quero facer un especial recoñecemento permitido a xente nova. Esa que se critica agora tanto, que dice que se non estudia, que se non traballa, que se non se complica na vida ou non se implica na vida. Que mentira. A realidade é absolutamente contraria. A mocidade, como sempre, se implica, pelexa polo que cree.
Hai que crear os cauces para que seña así. Pero hoxe na candidatura do Venega Arteixo hai xente nova que, a pesar das dificultades, a pesar da situación difícil que teñen, dan un paso adiante e se meten nunha candidatura do Bloque Nacionalista Galego. Gracias por ese exemplo. Porque, desde logo, algúns que xa peinamos canas, algúns compañeros que vexo por aquí, que entramos en épocas seguramente máis difíciles, decían, ali no franquismo, no posfranquismo, e era certamente situacións difíciles, tamén o son agora para moita xente, para esa xeración que é a mellor formada da historia e que moitas veces non atopa traballo e ten que marchar. Dar un paso adiante significa ter valor, significa comprometerse e significa comprometerse con Galiza. Por lo tanto, benvido e grazas pola vosa presenza. Pero hoxe tamén vamos a falar de ideoloxía. Agora, hai quen lle asusta falar de ideoloxía. Hai quen lle asusta poñer as súas ideas, as súas propostas por diante. E creo que é un momento xusto para que as poñamos. Estamos nun momento de crise económica e hai que señalar os culpables. Porque os culpables non son os que fan o seu traballo, os que acuden ao seu traballo, os que defenden día a día iniciativas novedosas. Non, os culpables son outros. Eu vou vos poñer un exemplo de como decisións aparentemente, entre comillas técnicas, teñen como orixe unha mesma ideoloxía e unha mesma decisión política. Fixéremos en dúas cousas: as caixas e as pensións. A decisión de acabar cas caixas e a decisión casi de acabar co sistema público de pensións. Pode parecer que son cuestións en moito caso que toman técnicos. Non é así. A decisión de acabar cas caixas galegas e a decisión de poñer en cuestión o sistema público de pensións ten os mesmos responsables, os grandes poderes económicos, a banca financiera máis grande. Uns, porque lles molestan entidades financieras que teñen un carácter social e que, polo tanto, teñen a capacidade de devolver ao conxunto dos cidadáns a través da obra social unha parte dos beneficios, ou poñer en solfa un sistema público de pensións con un único obxectivo: amedrantar a xente, decirlle que o sistema público pode ter perigo e que, polo tanto, hai que ir a fondos privados de pensións. A mesma decisión, o neoliberalismo en aplicación práctica. Esta é a realidade. Pero esconden boa parte da información, a veces con moitos apoios mediáticos e económicos. Esta é a realidade. Porque ningún destes gurús da economía que pronosticaba que o sistema público de pensións, por certo, xa fai 2 anos decían algúns que iba a entrar en quebra, ningún deles foi capaz de pronosticar, eso sí, a quebra do sistema de pensións privado. Os fondos de pensións privados, aqueles que nos decían que iban complementar as pensións, resulta que agora non só as complementan, sino que se poñen unha disminución incluso do aforro do capital que tiñan, en moitos casos, aportado homes e mulleres. Esta é a realidade. Detrás destas decisións hai sempre intereses económicos e hai tamén ideoloxía. E contra ese tipo de intereses, contra ese tipo de ideoloxías, o BNG quere poñer a súa en marcha. Aquela que fala de confrontar ideas, de confrontar proxectos, de confrontar iniciativas, non de confrontar persoas, nin de confrontar as persoas. Aquela que fala de que Galiza ten futuro e o pode ter se aproveitamos os nosos recursos. Daquela que dice que Galiza é unha nación, claro que sí, e que queremos construir a mellor nación para a mellor xente e para mellorar a calidade de vida de todos os galegos e as galegas. Por eso non temos que ter medo a falar de ideoloxía, por eso temos que defender en todo caso o que creemos, para evitar que outros que non creen en nada máis que no interés propio, saian de gañadores. E para eso son importantes tamén estas eleccións. Todas as eleccións o son, na medida en que os cidadáns elixen os seus representantes para facer un concello mellor, un país mellor, e, por tanto, non é o mesmo que este aí. Non é o mesmo que esa xente que cree que as pensións públicas, que o sistema público de pensións ten que defenderse en calquer caso, que non. Non é o mesmo que esa xente que di que as caixas galegas ou que a caixa galega debe continuar porque é unha ferramenta de impulso socioeconómico para o país, que non. Non é o mesmo que apostamos por unha sanidade pública que aqueles polas que están privatizando día tras día.
A última é que xa nos privatizan hospitais e, como non lles chega, privatizan hasta a construcción dos centros de saúde e atención dos servizos. É dicir, van contra o estado de benestar, van contra aquelo que nos costou tantísimo tempo a tantísima xente construir durante moitísimos anos. O estado de benestar, os peares do estado de benestar, o ensino, a sanidade, o benestar social. Todo isto tamén está en discusión diante de unhas eleccións deste tipo, porque cando se fala de abrir un centro de día ou unha residencia para maiores, estamos a falar tamén de como vamos a atender e de cal vai ser o obxectivo esencial desa residencia: gañar cartos ou atender a xente. E entre esos modelos, desde logo o Bloque Nacionalista Galego o ten clarísimo. Nós seguimos apostando pola participación pública. O fixemos mesmo naquel concurso eólico que algúns decían que era ilegal e que 2 anos despois resulta que era legal en todo e cada un dos seus puntos. Pero ni siquiera aquelas mentiras lograron disfrazar a realidade. No Bloque Nacionalista Galego temos erros e temos acertos, como todo mundo, non acertamos sempre. Pero hai algo no que é difícil que erremos, e é na defensa dos intereses do país, é na defensa dos galegos e das galegas. Aí non erramos porque ese sempre o noso motivo para traballar e ese o noso obxectivo. É mesmo a nosa razón de ser e de formar un colectivo que quere defender o interés dos galegos e das galegas. Por lo tanto, diante destas eleccións, son importantes os candidatos, as candidaturas, é importante tamén o programa, a ideoloxía e o que defendemos para o futuro. Eu estou ben certo que en Arteixo temos todos os dados para que efectivamente Silvia Seixas seña a nosa alcaldesa de futuro. Estou certo, porque temos un magnífico programa, porque temos unha magnífica candidatura, unha magnífica candidata. E moitísima xente que hoxe está aquí, que vades a traballar arreo hasta o 22 de maio, para que efectivamente a próxima alcaldesa de Arteixo sexa Silvia Seixas, unha alcaldesa do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias.